temos hoxe a nosa Isa que nos vai a explicar, vente conmigo que nos prepararon hoxe outra mesa deluxe aquí os compañeiros do programa, porque, a ver, época de que temos moitos convidados na casa e sempre podemos pôr as cousas pois un pouco máis chulas, un pouco máis bonitas para quedar mellor, non, Isa? Que entren polo ollo. Claro. Para chegar á casiña e ver aí unha mesa xa que te invita e dis, bueno, que original, que diferente. Hoxe que nos vas a ensinar, Isa? Non sei por onde empezar, Pois mira. non sei, temos tantas cousas chulas, para árbore de Nadal creo que nos preparaches algo, non? Mirade, traemos aquí este cono de escuma, doadiño de atopar. A min gustame, hai xente que xa o cubre. Imos facer un árbore de Nadal con este cono. Ah, que guai. Hai xente que xa o pon así directamente, pero bueno, é verdade que eu, como imos tratar alimentos, a min gustame forralo, de papel de aluminio. Vale. Entón, forrámolo ben, así apretadiño, isto ímolo poñer encima dun platiño, dunha bandexa, como ti vexas. Bueno, forraríamolo ben hasta arriba. Vou vos dar a idea, imos ir un pouquiño rápido, porque así conto-vos un pouco todo. Entón, este é a base da nosa árbore. Agora, o que imos facer é columniñas de aceitunas, por exemplo. Espetámolo así, e imos facendo así. Cada invitado, cando chega, ve a árbore feita, e el xa pode coller, tira do palillo, entendes? E xa colle o seu petisquiño, o seu entrante, mentras conversamos, e imos facendo así filiñas cara arriba. Queda super bonito, moi vistoso, e imos combinando. Agora temos de queixo tamén, e imos facendo así. Filas, védelo. Que chulo, sí, xa nos podemos imaginar aí como queda ese coniño. Efectivamente, o coniño, ímolo rechando e variando os ingredientes, que quede bonito. Además, os nenos esto teñes que pasar pipa, non? Bueno. Facendo estes conos na casa, Mira, pasa no pipa, queda diferente. Verdade, a ver, as cousiñas teñen que entrar polo ollo. Mira, ti vas facendo así espirais con todo. E agora tamén aquí a mozzarella. Vexo que o vas pondo como en diagonal cara arriba, non? Claro, para que che veña para arriba, mirada a presentación, o sea, xa o estamos vendo. Imos facendo así, cara arriba. Podes lle dar as voltas que queiras, engadir os ingredientes que ti queiras. Nós trouxemos así unha pequena representación. Me gusta moito, deixalo palilliño así. Chega alguén, vai pinchando, vas comendo, mentras imos falando algo. É ideal. E vendo o resto, verdade? Maravilloso. E logo hai outra cousa que me encanta, que son as brochetas de Santa Claus. Iso que é, Isa? Mirade, pai, este gustalle moito a miña nena. Imos precisar as fresas, uns plataniños, entón, a fresiña é o caperucho de Papá Noel. Ah, verdade? Que vai, vale. Vale, imos facer uns plátanos así en rodaxas para poñerlle debaixo. E poñemos o gorriño de Papá Noel, que sería un taquiño de queixo, mira. E agora, isto podémolo completar cunha uva tamén para darlle o corpo aí, a barrijola. Ah, amiga, tô pensado, A uva, o plataniño, ves? A fresiña e o queixo. Aquí temos a nosa brochiña de Papá Noel. Ai, mira de por aí. Se estás máis esmerado, tamén lle podes poñer uns olliños, claro, con sésamo, cun chocolatiño, pero bueno, aquí xa teríamos a nosa brochetiña. Chulísimo. Bueno, que as 12 uvas, que podemos facer? Que xa estamos 5 días para a noite bella. E que as 12 uvas tamén, a ver, as uvas comémolas todos, verdade? Entón, podémolas espetar así nun pauiño tamén, poñémolas 12, a min gústame poñelas. Con cuidado non espetemos o pau no ollo, que emoción de cambiar de ano, que, vamos, sería a primeira. Sí, tal cual. E a modiño tamén. Bueno, pois poñeríamos así na copa do cava, normal, non? Pero se queremos ir un pouquiño máis alá, ti corta a uva en diagonal, así, mirade, e daslle a voltiña e quedache, bueno, así como unha formiña de corazón. Estas son che ben redondiñas, pero dependendo da uva, cortala en diagonal. E daquela damos a volta e queda unha forma dun corazonciño. Ai, que bonito. E ímolas espetando en forma de corazón. E vala poñendo, ves, mira. Ai, sí, a ver que vexa a cámara ben, dalle a voltiña para que se vexa ben. Bueno, quedan en formiña de corazón. Claro, e polas na copa de cava aí, ou, bueno, nun pratiño, como queiras tamén. Aí témola ao corazón. Ai, encántame. Unha idea de sobremesa temos tamén, non? Este é ideal, mira. Ollo na casa pros cativos, Unha masa follada, que isto é sinxeliño, topámola en calquera sitio. Unha crema de cacao tamén. Esparcimos crema de cacao por ela, estendémola ben toda. Este tamén vou vos dar o planteamento, vale? Así nada máis. Mirade, estenderíamos toda a capa de crema de cacao. Poñeríamoslle outra masa por riba, vamos simular que esta, poñeríamos outra masa por riba, vale? Dela. E agora, co coitelo, cortamos tiras e imos facer árbores de Nadal tamén. Mirade que sinxeliño. Con esta tira
Estámoslo vendo, con esta tiriña facemos así, mirade. Pregamos, facemos unha arboriña de Nadal, espetámoslle isto, agora podémola poñer así ao forno, podémoslle poñer untar un ovo, que sempre queda máis marronciño, verdade? E vai ao forno, 180 graus, 15-20 minutiños, xa o vedes vos. E que nos queda? Isto mesmo. Queda así. Claro, mirade, fixámola onte, a cativa máis eu, mirade. E isto vai, démoslle o ovo, non? Como digo, botámoslle un pouquiño de ovo, 180 graus, 20 minutiños, valas controlando, e daquela quedan chas árbores e quedas xenial. Boísimas, Que chulo. Bueno, claro que sí, por suposto. Bueno, e por último rematamos o pano de Nadal, o pano da árbore. Tamén que, a ver, sempre ten que haber uns paniños de tea, iba a decir, de papel, bueno, para diario, pero este día hai que poñer a mesa diferente, verdad? Claro. Bueno, estas fechas, sempre unha cousiña que entra máis polos ollos. Mirade, temos unha servilleta, un pano de man de tea normal. Desta forma, traemos os picos cara aquí, un pico, dámoslo de verdad, 2 picos, mira, 3 piquiños e 4. Dobrámola así. E agora metémolo para dentro. 1, 2, 3 e 4. Mirade pa aí, ó. Que cousa bonita nun prato. Velo, xa te a servilleta colocadiña. Hai moita xente que agora aquí tamén lle podes poñer os garfos, sabes, aquí dentro, xa, así colocadiña. Ou tamén, se queres poñerlle, pois, unha florciña un pouquiño, un verde, un algo de verde, por facelo chistoso tamén, un pouquiño acebo, un pouquiño eucalipto, que queiras, tamén a faz bonita, vedes? Pois chulísimo, e custoulle, saben, a Isa 30 segundos facelo. Nada, e chegas a, queiras ou non é iso, falo bonito, acolledor, entrache polo ollo, diferencias un pouquinho do resto do ano, que ves, estamos de festas. Pois maravilloso, moitas grazas, como sempre, Isa Villanueva, por traernos todos estes trucos aquí ao termómetro.